O Cidade de Ribeira quedouse a 2 goles do ascenso á Liga Galega Xuvenil. Os ribeirenses precisaban vencer o Amio por 3 goles e o marcador do derradeiro encontro reflectiu o 2-1 final, 2-3 no global. Mala sorte para o xuvenil do Cidade de Ribeira, que se quedou a un paso de conseguir o ascenso á Liga Galega da categoría. O conxunto adestrado por Juan Bautista Santos contou coa roupo da súa afección para medirse ao Amio, pero tiña que levantar o 2-0 da ida para poder firmar a promoción de categoría. A pesar dos intentos locais, só puderon impoñerse por 2-1, resultado insuficiente para subir á Liga Galega. O duelo comezou cos branquiazuis intentando conseguir o control do coiro para facerse coa posesión e dominar o xogo. Sen embargo, o Amio, ben plantado, frustraba os intentos locais por comezar a curtar distancias. Víronse algunhas ocasións sobre o verde do anexo da Feiteira, pero ningunha co suficiente perigo, polo que o 0-0 non se moveu nos primeiros 45 minutos. O paso por vestiario sentou ben o Cidade de Ribeira, que atopou o oco na defensa do Amio para que Daniel Otero definira o fondo da portería rival para adiantar aos ribeirenses. 1-0 que acurtaba distancias, pero que non era suficiente para o ascenso. Os branquiazuis intentaron firmar un novo tanto, pero o facer da defensa visitante impediuno. Xa nos últimos compases, no 88, o Amio empatou o duelo, tirando por terra os intentos do Cidade de Ribeira por empatar a eliminatoria. Aínda que no 90, Daniel Otero volveu a marcar para poñer o 2-1. Os locais buscaron forzar a prórroga, sen éxito. 2-1 final, 2-3 no global favorable ao Amio, que xa é equipo de Liga Galega Xuvenil.